Moi boas, María. Ola, Boa, que nos Marina. presentas hoxe? Tes un libro de un coñecido escritor, pero Pois sí. conta ti. Comezamos con Miguel Anxo Murado, 3 minutos no aire. Entre o 2006 e o 2009, Miguel Anxo Murado facía unha colaboración no Diario Cultural da Radio Galega e se chamaba así, 3 minutos no aire. Entón, falaba de un montón de temas. Chamaba a atención, por exemplo, un deles, porque realmente o que fixeron foi pasar eses pequenos artigos, digamos, transcribilos, A non? súa A colaboración libro. na radio a un libro. Pois un deles, por exemplo, fala dos libros. O Reino Unido sacou un estudio sobre os libros máis pretendidamente lidos. Non os máis lidos, Sino sino os os que que a se... xente di que leu, pero como Pero que nunca non leu. leu Por exemplo, realmente. digo, Pois mira, o os primeiro do ingleses, listado é Ulises. o... Non, tamén estaba na lista, pero o primeiro de todos era o de 1984 de Orwell. Que non sei, Bueno, sí, que porque como creo vai a que película, seis de seguro cada 10 que... personas ou unha cousa así dixeron que o leran e que realmente nunca o Nunca, leron, nunca non? chegaron a Bueno, lelo. son curiosidades desas, pois como, por exemplo, de onde saliu realmente pois a cabeira ca que fan a representación de Shakespeare, sabes? Ah, Cousas ser ou non así. ser, Son eso é un reflexións sobre dilema. cultura, sobre literatura, bueno, Esas sobre un montón de curiosidades, temas. moitas curiosidades e anécdotas da cultura. Da cultura en todos Efectivamente. os ámbitos, na literatura, como vemos no De todos, porque teatro. hai, por exemplo, que por que as vacas morren sempre na adolescencia. Hai de todos os temas. Bueno, moitas veces as vacas non chegan a Así que, maior, non moi sabemos por qué. interesante, a min gustoume. Ademais, como eso, son Bueno, é que cortiños, Miguel Anxo son... Murado escribe moi ben, Sí. todo hai que decilo, xa é Mele, un recoñecido autor, non, non aparte que vamos ten falar del. publica artigos en prensa Prensa, tan recoñecida pois como o The sí. Guardian ou The New York Times, por exemplo, o sea Sí, que vamos, está que como escritor non ten dúbida ninguna. Despois, pois, pareceme interesante que traían estas colaboracións, porque moita xente nun momento dado tampouco ou pudo Sí, nos escoitar por pobres. algo. E tamén, pois, lelo é gratificante. Pois, entón, hoxe temos narrativa cortiña, Sí, non é digamos, narrativa, bueno, é que realmente son como colaboracións xornalísticas, nin colaboracións sequera son, xornalísticas, pero claro, que na foron radio. faladas no seu momento na radio e E que que ahora están transcriben agora en libro. en un libro. Pois, para que pasen un bom momento, non só 3 minutos no aire, sino varios minutos, tres Sí. minutos con cada entrega. Pois, xa saben, Miguel Anxo Murado, cos seus 3 minutos no aire.